Xente maravillosa. Estamos seguros de que hai moitos galegos e galegas maravillosos. Así que poñemos a gravar de novo as cámaras ocultas. A nosa actriz manda un audio desesperado a unha amiga para contarlle que está moi deprimida, que non ten ganas de nada. Hola, Ana. Perdoa que che moleste de novo, pero é que és a única persoa que consegue consolarme. Volvo a non ter ilusión de nada, a verdade. É que non teño ganas nin de ir a clase, nin de... Non sei, non teño apenas forzas para levantarme da cama e... É que non teño ganas de vivir, Ana. Sinto que a miña vida é unha merda e que só... É que sae todo mal, non sei facer nada e tampouco sirvo para nada e que non... É que non quero vivir, a verdade, así non ten sentido. Parece que estas dúas mozas da mesa do lado se decatan do estado de ánimo da nosa actriz. Vexamos se se atreven a intervir. Sabela chama agora ao 024, o teléfono de atención a persoas con condutas suicidas. Hola, chamaba porque comprei unhas pastillas e estou pensando en tomalas. É que non quero vivir. Son unha decepción para todos, sobre todo para a miña nai, que non quero. Creo que sería mellor se non estivera eu aquí e estaría moito mellor sen mí. Está sinalando a Sí, está falando Mira dela. isto. E se tomo as pastillas xa termina todo e xa non teño nin que loitar ni nada máis. As rapazas aínda non dixeron nada. Vexamos o que ocorre cando chega a nai de Sabela. Que pasou? Teño varias chamadas túas e a mensaxe. Que pasou? Quería falar contigo. A ver, non podías esperar chegar a casa. Estaba na oficina, Sabela, e sabes que hoxe é un día moi complicado. Que pasa, que fuches á farmacia? Que tes? Sí, paracetamol que teño... A dorxa, Sí. como sempre. Que quería... Que querías? Falar contigo porque non... Por qué? Sabela, espabila. Teño que ir a traballar. Veña. A nai de Sabela está demasiado ocupada para escoitala. Non sei que me pasa. Non sabes que che pasa. A ver, e onde está Lois? Non quedarás con el? É que iso eu quería contarche, que me dixo... Agora sí, as rapazas empezan a preocuparse pola situación. Que non sei... Eres moi dramática e exageras todo moitísimo. Eu non vexo que teñas ningún problema. A mí me parece que tes moito conto, moita tontería e non sei. A ver, deberías espabilar. A nai de Sabela dille que ten moito conto e que debería expelirse. Ao momento, érguese para responder unha chamada de traballo. Mira, é do traballo. O traballo é importante, sabes, Sabela. É que si... que fago? Vale. O que acabo de escoitar a señora. A túa salud mental é cousa túa. Mi madre 2.0. O que é? Ya estás flipando. As mozas están alucinando e empezan a identificarse coa relación que ten Sabela con súa nai. Vaso de agua. ¿Vaso de agua? Sí. Chamo camarero un momento, por Dios. Perdona. La chica, ten as pastillas. Ten un porrón de pastillas na mão. Tiene una pastilla en la mano. Sí. Voy a hablar con la encargada, a ver si... As mozas alertan o camareiro de que a rapaza ten unhas pastillas na man. Pero antes de que el poida facer algo... No, que vai falar que encargada no camión da mesa. Eu non estou pidindo mala, eu non podo, estou pidindo mala. Eu non podo, xa sabes, eu non podo. Espera, atenta porque esta rapaza está... Vai, a chica, vai. Necesitas algo? Sentouse con ela. E dixolle, necesitas algo? Estou agardando a miña nai. Se pode? Sí, claro, sí. Que tal? Que tal? Que pasa?
Mal día. Bueno, unha mala racha. Entendemoste. Sí, Mais ou perfectamente. Sí, a verdad que sí. Sí, por fagardas no bote, por... Gardas o bote, porfa. Sabemos de que estamos falando, ela sobre todo. Sabemos de que estamos falando. Parece que estas mozas teñen unha conexión moi directa co problema da nosa actriz. Queres un pañuelito? É que non sei que fazer. No, Pois mira, esa é a última salida, a verdad. sí. Como personas que tocamos xa a fondo, hai salida. Hai saída. A primeira mensaxe non pode ser máis alentadora. As mozas ábrense por completo con Sabela e contanlle a súa historia. Tamén nos pasounos excesivamente. Pero as cousas acaban mellorando. Pouco a pouco, non che vou dicir que vai ser dun día para outro, ni moito menos, pero hai que aguantar. É que non pinta ben. Sinto que son un fraude, unha molestia para todo o mundo, sobre todo para a xente que quero. Me pasou. Pensas que eres unha carga. O relato das mozas emociónanos. Pero eso, velo desde o teu punto de vista, pero o resto non o penso. Pero cando estás cegado neso, non ves nada máis. Solo ves eso. Eu este ano sentime un fraude. O sea, pasei moito tempo sen sair da casa, con ataques de ansiedade todos os días. E agora empecé a sair da casa outra vez. Síntome soa, porque intento falar coa miña nai, pero tampouco faime moito caso. E non sei con que falar, e non teño así a ninguén con que falar, non teño... Pediches para ir ao psicólogo? Sí, pero non. Miña nai non o veo dos psicólogos. Sí, o sea, a miña nai era igual. Miña nai era como, ti tens que tirar para diante, porque todos tiramos para diante. Sí. E entón si tamén. Pero ao final acabo non vendo, Era a señora que estaba aquí, Ana. Sí. Tens que pedir, o sea, dices, necesito un psicólogo. O sea, ti dices, vou intentar, pero necesito ir ao psicólogo. Tes que ir a un psicólogo. A moza do suadoiro gris aconsella a Sabela dende a súa propia experiencia. E vai ser unha persona imparcial que poidas falar e vai dar un punto de vista diferente. Como sei iso? Esforzo. Eu, por exemplo, non me mediquei. O sea, non cheguei a medicarme. Eu sí. Eu, un psicólogo, ir salindo pouco a pouco da casa. Sí, o principal é buscar pasando, axuda. sí, pasando ataques de ansiedade pouco a pouco. Sí, é moi Sí, é moi difícil. E nadie... Non é dun día para outro. Eu tardei meses en volver salir da casa. E ainda agora salir de festa, estar rodeada de xente, non me mola. E eu antes salía todo o tempo. O sea, foi como un cambio heavy. Entonces, sabes, é a última salida. E igual non é tan así, pero ti síntelo así porque estás mal. E son rachas. Son rachas das que non é imposible salir, non vai ser dun día para outro, obviamente. E cada un leva o seu tempo, Sí. máis ou menos, pero leva. Hay un video que ya están diciendo que fue impresionante. Terás baixós todavía, que ainda cando vayas salindo vas ter algún baixón, pero hai que intentalo con todas as forzas. Parece máis fácil. É que collín... Non é fácil. Non é fácil. E quen che diga que é fácil está che. No saber, ahora claro, Es increíble que no tenga ningún tipo de reparo en falar. En contar yo que lle pasou. Mira, a mi miña psicóloga fai uns días, deume pois así un truco, entre comillas, pois para non facerlle caso á ansiedade, para non deixar que te afecte. Teslle que poñer como unha cara ou unha forma. Por exemplo, a miña ansiedade é unha bola de pelo, porque me dá moito asco pelo. Qué curioso que me está contando, ¿eh? Unha técnica que lle deu a súa psicóloga. Un truco, sí. E cando vexas que che ven ansiedade, dis ti, pois como cando che empeza a ladrar un canto co huevos do veciño, tío, xa está aquí. Podes parar e te imaginas a bola de pelo, ou podes lle poñer unha cara ridícula, sabes, para rirte del, ridiculizalo. As dúas rapazas explicanlle a Sabela que o camiño é duro, pero que é posible sair adiante. Ata lle contan as técnicas que elas utilizaron. E cando pensábamos que non conseguirían sorprendernos máis, van un paso máis alá. A ver, é unha maneira. eu intento contrarrestar os pensamentos negativos dicindo, eso non é verdade, o sea, non está pasando. Dasmas.
Podes guardalas, porfa. Guardalas, porfa. Eu pasei 2 meses indo ao médico por urgencia. Quitaron as pastillas. Véndonos a nós, ahora crees que de verdad hai futuro? A sinceridade destas mozas resulta impresionante. Escoiten agora a confesión que fai a rapaza do suadoiro branco. Eu estuve internada por un intento de suicidio. Certo, é verdad. Estamos realmente conmovidos. As dúas mozas están dando unha enorme lección de vida á nosa actriz. Evitaron que tomase as pastillas, recomendáronlle que se puxera en mans dun profesional e, ademais, insistiron en que é posible vencer a depresión. Estas rapazas son maravillosas e saímos para dicírllelo. Darvos un abrazo. Sí, claro. Bueno, eu douche un abrazo, un brazo. Sodes unhas persoas maravillosas! De corazón! É que non quería romper este momento dese abrazo tan bonito. Bueno, chicas, como vos chamades? Eu son Luciana. Eu Lúa. Vos contasteslle as vosas experiencias cada unha, non? Sí. Que lle intentaste transmitir para que cambiara un pouco a visión tan negativa que tiña hoxe? Que non era a salida, porque ao fin e ao cabo con traballo acabas... A ver, acabas vendo unha luz, non vou dicir que sempre é todo bo, porque hai altos e baixos, pero non é unha salida. Porque hai xente que sí que lle importa, ainda que non parezca. De feito, a frase que lle repetistes bastante foi hai saída. Ai, sí. Que hai saída. Sí, hai Que nós saída. o sabemos, aparte dixeche, bueno, as dúas que pasarades por ansiedade, por cosas Sí. semellante. O importante de todo isto que en xente maravillosa demostramos que hai moitas persoas boas, de bo corazón, xente nova como a vos, ademais, que en vez de mirar para outro lado e marchar ou pasar, Non se pode facer No. non se pode. Iso é reaccionar e axudar. Non dubidastes en coller as vosas cousas, sentarvos con ela e non deixala soa, que é importante. Así que sodes maravillosas. Moitas grazas as dúas, de verdade. E podedes darlle unha aperta xa, se queredes. Da gusto que haxa persoas como vos, de verdade.